Hola, hola. Bueno, vamos a dar comienzo a presentación da octava subida a Ponte Caldelas. Para empezar, alcalde, conselleiros, vicepresidente da Deputación de Pontevedra, xefe de Servicio de Deportes de Pontevedra da Xunta de Galicia, presidente da Federación, patrocinadores e amigo que estades hoxe aquí, moitas grazas pola vosa participación nesta presentación. Boas tardes a todos e a todas. Esta proba, vamos a empezar comentando un pouco, vai a puntuar no Campeonato Xunta de Galicia de Montaña Circuito Monte Alegre e celebrarase o próximo fin de semana. Empezamos xa o venres 5 de setembro e a proba celebrarase sábado 6 e domingo 7. Ahora mismo esperamos unha participación en torno aos 70 participantes. A verdade é que sempre nos sentimos tremendamente orgullosos de que da participación que temos nesta prueba. Nos respaldan moitísimo os pilotos, sobre todo os locais de aquí, pero de todo o campeonato. Temos a grandísima sorte de que a final na nosa escudería temos a dúas persoas que están seguindo o campeonato de regularidade, como é o noso presidente. Bueno, a verdade é que nos apoian sempre moito. Este ano na proba tivemos un gran cambio que é no trazado. Ten unha longitude de 4 km 108 metros, pero a mítica horquilla do final da subida, este ano vamos a facer un cambio aí, creo que pa mellor en varios aspectos, e pois como reto o trazado en vez de facer esa horquilla. O venres 7, no Concello, o venres 5, perdón, no Concello de Ponte Caldelas xa habrá un gran movimiento, xa que vamos a empezar coas verificacións optativas. A partir das 6:30 da tarde teremos verificacións aquí na zona do colexio e despois irán ao parque pechado no núcleo da poboación, na Plaza de España. O sábado 7, tras finalizar as verificacións, a 1:30 da tarde, ben cedo, empezaremos coa primeira manga. Esperamos que vaya todo rodado como o ano pasado, que é verdad, ás 6 da tarde xa estaba todo rematado e coas 3 mangas disfrutadas. O domingo 8 comezaremos ás 9:30 coa primeira manga e ao finalizar, ao redor das 3 da tarde, teremos a entrega de trofeos na Alameda. Este ano temos de novo o segundo trofeo Ponte Caldelas, está enfocado aquí a pilotos locales para que haya un pouco de disfrute tamén da xente de aquí e se poidan medir uns cos outros. Será entregado un trofeo aos 3 primeiros clasificados. E despois, gracias á participación de Aluminio Rodríguez, teremos o trofeo Aluminio Rodríguez no cal vai haber un gran apoio a varias categorías, aos vehículos carrozados 4x4, os tracción traseira, carcross, as barquetas. En este ano facer unha especial mención, xa que o dedicamos a Paco Uteda, pois as barquetas, que era a súa especialidade. E grazas, bueno, a Javi de Uteda Racing por traernos hoxe aquí a súa barqueta. Bueno, fórmula, ten razón aquí a corrección do noso presidente.
Para poder celebrar esta proba necesitamos contar con moitísima colaboración. Temos que agradecer especialmente o apoio ao noso Concello, o Concello de Ponte Caldelas, co Andrés a cabeza, a Xunta de Galicia, a Deputación de Pontevedra, a Deporte Galego e a Federación Galega de Automobilismo, pero tamén os corpos e forzas de seguridade do Estado que durante a previa da proba e toda a súa celebración nos axudan. Grazas tamén ás empresas patrocinadoras e os voluntarios que colaboran na previa e durante o día, porque ao final, sen esa xente, sen esos amigos nosos, non sería posible celebrar esta proba. Esperemos que disfrutedes todos dela e, bueno, que po ano seguiramos aquí. Voulle dar a palabra a Javi. Vale, pois nada, boas tardes a todos. Simplemente quería agradecer un pouco a escudería, non? Aquí a Diego que, bueno, me solicitou un pouco esta asistencia aquí. Agradecer o bonito gesto que teñen este ano, non? Polo falecemento de Paco e, bueno... Sí, ahora. Eso, non? Que agradecer un pouquiño o bonito gesto que tuvo a escudería en facer un pequeno homenaje a Paco, xa que non pode estar con nós, vale? Eu tuve a suerte de correr 2 anos a subida por ambos trazados que se fixeron, e a verdad que quedei moi contento sempre co trazado, co traballo da escudería, vale? E co trato sobre todo, que ao final os pilotos é un pouco o que gustamos, non? Paco tamén correu a subida e quedou moi encantado. Desde aquí animo a esta escudería e ao alcalde tamén a seguir neste camiño, vale? Damoslle a palabra ao presidente da Federación Galega de Automobilismo, Antonio. Hola, boas tardes a todos e a todas. A verdade, dá gusto con unha persona como Diana, que é unha maestra de ceremonias estupenda. Sempre que estamos en algún acto de presentación, Rally de Pontevedra ou a subida a Ponte Caldelas, a verdade que dá gusto con ela porque o fai moi ben. Sigue así. Con respecto a Paco Outeda, pois, dende a Federación, pois, este ano tivemos un xesto tamén con el no tema de crearlle un trofeo para esos CMs, que aunque non están tendo un seguimento moi amplio, pois polo menos sí que é un pequeno homenaxe dende a Federación hacia a persoa que foi Paco Outeda, que marcou un antes e un despois na montaña galega, non, creando todas esas fórmulas e barquetas que creou durante todos estes anos. Dende aquí, pois, si podemos darlle un forte aplauso a Paco, que seguro que nos está vendo. Con respecto á subida, pois, darvos a noraboa polo traballo que facedes. É unha das subidas máis importantes do Campeonato Galego, creo que foi a segunda máis puntuada o ano pasado. O alcalde decía, a ver se podía decir que fora a mellor. Estuvo aí a puntiño, a ver se este ano pode ser, non? E nada, un concello estupendo, dá gusto estar aquí. A mí encantan os paraguas, porque en Lalí tamén nos houbo, quitaronos, é unha pena que non estén ali, dá gusto velos en unha plaza como esta. O fin de semana que ven verémonos aquí. Supoño que disfrutaremos moitísimo desta carreira, non? Darche as gracias, alcalde, porque sei que apoias todos os eventos do motor, estás aí co Rías Baixas, estás co Rally, creo que o Rally de Pontevedra tamén no pasado tamén estuvo apoiando, na subida a Ponte Caldelas. O que nos fai falta o automobilismo é que haxa xente así que apoie este deporte, non? Sabemos que a Diputación este ano fixe un esforzo importante, veño dicindo sempre porque era unha deuda que tiña a Deputación con nós e realmente agora pois está aí apoiando fortemente. A Xunta de Galicia igual, onte ainda estuve con Xosé Ramón Lete levando un xoven piloto que é Cristian Costolla, que eu non sei se me equivocaría ou se me equivocarei, pero penso que vai ser o futuro piloto galego, o primeiro piloto galego que chega a Fórmula 1. Eu non creo que me equivoque moito, se non é así, pois estará moi cerca de selo. Creo que na semana que ven que anunciará algo grande para o automobilismo deportivo galego. Ahora mesmo é o piloto referencia, dende a Federación estamos apoiando todo o que podemos e dende a Xunta de Galicia teño constancia tamén de que o están facendo. Esperamos que chegue moi lexos. Moitas gracias por seguir apoiando o noso deporte
e esperemos que o público disfrute todo o que poida na subida a Ponte Caldelas, que seguro que o vai a facer. Pásolle a palabra a Daniel Benavides en nombre da Xunta de Galicia. Bueno, pois moi boas tardes. Prácticamente xa se vai quedando todo por todo dito, xa casi está todo dito, pero quería aproveitar pois para recalcar un pouco máis tamén a figura de Paco Uteda, mirar aquí o seu compañeiro Camba e tamén a Cabada, eses tres legendarios míticos que fixeron moito por impulsar o que é o deporte do motor e que pena, non, que non estén aquí para mirar o que decía ahora de que Costolla chegue aí e gracias ao traballo e as horas de dedicación que de moita xente, non? Referentes que sodes todos os que formades parte do mundo do motor, que Galicia sea unha rexión, unha comunidade autónoma punteira no mundo do deporte. E Javi, tes unha misión moi importante que é manter o legado de Paco aí, que tes moitísima información nas túa cabeza, nas túas mans, que gracias a eso, bueno, pois podemos disfrutar do todo que nos deixou aquí. Desde arriba, supoño que che estará dando tamén instruccións ou dirigindo, que era o del, dirigir, e aquí faz outro, e que estaremos aquí. E é un placer, é unha pena, porque por meses non pode ser o primeiro piloto Camba, pero seguramente vai a disfrutar e vai a baixar o tempo do ano pasado, porque creo que está entrenando moi aí. Se non, o alcalde vai preparando aí unha rúa, unha praza, para telo aí como piloto aí. Moi ben, nada, moitas gracias e adiante con esta nova edición. Vamos a ceder a palabra a Luisa Sánchez, vicepresidenta da Deputación de Pontevedra. Moitas gracias, Diana. Boa tarde a todas e a todos. No primeiro lugar, agradecerlle a Escudería Ponte Caldelas para estar aquí con todos vos. Agradecer tamén... Hola, sí? Ao alcalde. Por aquí? No. É a cercanía? Sí? Non sei. Bueno, nada, estamos aquí para presentar a octava edición desta subida a Ponte Caldelas, unha proba que é puntuable para o Campeonato Galego, bueno, Campeonato Xunta de Galicia de Montaña e tamén ese circuito internacional Monte Alegre. O ano pasado disfrutamos todos. Eu penso que temos aí na retina todavía a Alexis Vieitez. Este ano imos ver quen ocupa aí o podio. Nada, dicir ao vosso alcalde Andrés que moitísimas grazas por apoiar sempre ao motor. Nos desde a Deputación de Pontevedra hemos empezado a apoyar el motor, como bien decía aquí el presidente de la Federación. Queremos apoyar todas las disciplinas que hay en el deporte y efectivamente el automovilismo, el motor, era un gran abandonado. Por eso este año, bueno, pues hemos mejorado las ayudas, sabemos el coste tan importante que tienen cualquier tipo de prueba de motor, un rally de supercampeonato, pero también un rally mix, una subida, y por ese motivo hemos modificado las ayudas y bueno, yo creo que la escudería este año lo notará un poquito. Esa es nuestra aportación. También hemos empezado con un proyecto nuevo, con un programa que se llama Talento Motor, Más Talento Motor, con la ayuda de la Federación y con la escudería de Alberto Mera, bueno, pues para potenciar a nuevos pilotos, darles la oportunidad de formarse, darles la oportunidad de correr y que bueno, pues que esta disciplina siga creciendo. Nada, empieza la cuenta atrás, que empiecen a rugir los motores, mucho cuidado,
que disfrutéis todo y sobre todo el público que se coloque donde se tiene que colocar, ¿no? Las medidas de seguridad están para cumplirlas, para disfrutar y no llevarnos ningún susto. Así que os esperamos a todos el 5 y el 7 de septiembre. Muchísimas gracias. Vamos a finalizar el acto con las palabras de nuestro alcalde, Andrés Díaz. Bueno, pois xa está prácticamente todo dito. A verdade é que Ponte Caldelas é un sitio de motor, de rallies. É un fin de semana que se enche o Concello de xente, dá un beneficio económico non só ao Concello, sino a todo o entorno, a toda a comarca. Por lo tanto, tamén gracias pola aportación económica da Xunta de Galicia e da Diputación. Esta é a única subida que arranca desde casco urbano, por lo tanto, é a mellor de todas. Non cabe duda. Bueno, a enorme organización que ten esta proba e que é alabada por todos os pilotos, e gracias á Escudería de Ponte Caldelas, que non só fai o traballo este fin de semana, sino que durante todo o ano vaya subidas, a rallies, a colaborar para que despois tamén podan vir aquí. Así que, bueno, gracias por ese gran traballo que durante todo o ano, non só o fin de semana que ven. Bueno, parece que non dá chuva o fin de semana que ven, así que, pues nada, deseando que chegue esa subida e todo o mundo deseando que ruxan os motores en Ponte Caldelas. Así que esperamos vervos a todos o fin de semana que ven. Bueno, moitas grazas por estar aquí. Ahora disfrutaremos todos xuntos dun pequeno ágape aí nun bar de Ponte Caldelas. Nada, espero ver a todas estas caras que estamos hoxe aquí, pois o fin de semana que ven. Vale, moitísimas gracias pola 8ª subida a Ponte Caldelas. Poñédevos un pelín todos máis hacia aquí. Para que non saia o pau. Claro, para que non nos saia o pau. Do banco para aquí, por favor. Aí, quinda que saia medio escorrado, por lo menos. Aí. No, así está ben. Ponte mellor hacia aquí. Aí, aí. Listo.
Música